Pois mira, moita sorte a Seli, eu estou só pero por pouco tempo, porque chega o doente eterno, o que nunca mellora, o que non dá curado. Que pasa, oxe, que che doe, oxe, anda, que Que me doi? Doime todo. Pois mira, te salió o doutor que non cura nada, pero bueno, ti vai ali intento. A verdade é que non. Intento. Máis malo que a carne do pescozo Aí flor. vai Lisardo a consulta dos sogras. Boa noite. Lisardo, amigo, que tal, como andamos? Que tal? Bueno. Como? Hombre, o raro que viñera usted a consulta, non? Toma asiento, hombre, toma asiento, póñese aí, cómodo. Ai, Dios mío. Bueno. Por certo, Lisardo, recordo que hicimos pendiente unha prueba, Ah, carallo, a do viño novo, xa era horas. Xa era horas que invitara a probar o viño, nunca invitou na vida. Que viño? Que yo compro este o viño, que yo compre viño, usted. Dame non, hoxe, pero non se preocupe co da prueba, xa me deixou aquí as instruccións todas, é o que hai que facer. Xa me deixou todo aquí anotado o do Torturas. Torturas? Pero que carallo di? Me cago no precio da gasolina. Como torturas? Que me vai torturar agora? Parecille que estou un pouco torturado. O do Torturas! Ah, Do Torturas, torturas. hombre. Teñen un nombre os médicos aquí no lugar. Doctor Torturas. Bueno, Doctor Bellino. Pues ten un nombre dicho. Doctor Torpe. A ver, home, o do Torturas, caramba, o Sí. médico que ten usted do estómago, o gastroenterólogo. Sí. Dase conta, que por certo, xa me dixo o médico que outro día, estuvo-me contando, estivemos tomando café, xo me va a consulta, que xiñe facer unha prueba, botouse pola ventana para escapar, que encima do toldo do bar, un escándalo, Lisardo. Home, por Dios. Mire, vou dicir unha Me cousa. recomendo outro médico, home. Xa yo dixen a él o outro día e agora vou yo dicir hoste. Tranquilo. A mí nin o tortura nin usted me van meter un tubo polo cu. Está Bueno, claro? vamos. Xa estou farto, Só non teñen a manía de quererche meter cousas polo cu. Que non, home, que Os non... en vez de médicos xa parecen fontaneros. Que non lle vau meter nada por aí, home. Mire, deixoume aquí anotado que ahora desta vez non quero unha colonoscopia. Dixo, fágalle usted unha endoscopia. Pero non me vai meter nada por atrás. Por trás non lle vou meter nada, estése tranquilo, moi bien. Vou mirar o que me deixou aquí, unha caixiña coas muestras, e xa lle direi máis ou menos como vai indo o tema, vamos a ver. Deixoume aquí unhas gasas estériles, uns recipientes de muestra, Que pasou? un estropajo. Ostras, ya está. Que é iso? Ui. É que non estou moi acostumbrado a estas cousas, home, deixoume dous tubos Dous tubos? iguales. Ah, Carajo, que por non se sei. falla un. Programa que non sei cal é por arriba, cal é por abaixo, pero... Quedamos en que... Non, No, veña. No. Metemos isto, veña, ven pa aquí. Hombre, a ver, que estamos mire, considerando... déxeme tranquilo, mire, de verdade, mire que eu estou moi mal, eu non podo facer hoxe esa prova. Lisardo, por eso mismo, que está moi mal, hai que facer a prueba, está mal, usted está mal, veña, van pa cá, anda, que isto non é... Non, que non me entende, carallo, que estou mal, entendo, estou, anímicamente estou que non vivo en min, estou escarallado de todo, eu teño a cabeza que non estou, pero non estou, entende? Estou como a loca, como loco, estou loco, tío. Estou mal xa do corazón, entende? Vale, tranquilo. Usted quereme matar, entende? Non ve como estou, que non sirvo para ver, Dios mío, como vou salir así da casa. Dios mío, Lisardo, pero vamos a ver, home, pero que lle pasa, Lisardo, a ver, home, pero tan mal se puxo de hora de golf, home. Lisardo, home, que lle pasa? Eu non yo quería decir, Que foi, home, a ver? voume divorciar. Bueno, me cago en la leche, home. A ver, home, tranquilo, home, tome, límpese. Tome, a ver, son cosas que pasan. mierda é isto? Ai, perdón, aguante. Tome, límpese. A ver, home, pasa ya calquera, eu que sei. Eu non quero meter o dedo na ferida, pero eu xa lle dicía, Lisardo, compórtese, que é usted un cazurro. É un cazurro e a cousa vai acabar mal. E ao final, a generosa deixou, non, claro. Era así. Deixei neu a ela. Dixo nos ti. Non sabía. Pero que pasou, home, ben, tranquilo, home, veña, xa está. Tranquiliño, que xa, pequeniño, xa está. Que pasou? Que foi, home, que pasou? A ver, conteme. Atopei unhas fotos. Bueno, a ver, que... foto de... Cuidado cos cristales. Unha foto... Pero, que lle pasou a foto? Unhas fotos con outro home.
entende? Mi madriña querida, pues ten que estar desesperado. Que eu ela nunca lle puxen... Bueno, eu con ela sempre me portei ben, entende? E agora está con outro home que... Home, xa está, Lisardo, home, xa está, home, xa pasa, veña. Mire unha cousa, home, pero quen é ese hombre? Quen é Eu outro? que sei quen é, un tal rei, non sei. Rei. Cando o rei corazón do desguace, pero como se chama? Dios mío, vai-me acabar con os pañuelos. Xa está, home, xa, ala, xa está. Pero rei que? O nombre como... Non sei xa como me dixo Carlos ou Juan Carlos. Que rei que estaban en Sanxenxo con as amigas ali, con Corina e con Bárbara, eu que sei. Hostia, para que me estou empezando a poñer nervioso. Para. Corín, Bárbara, as fotos esas, usted tenas consigo. Teño no móvil que me mandou un pediño por WhatsApp. Que moderno. Podo velas? Pódemas enseñar? Querías ver? Sí, home, se pode ser, a ver, gustaría, porque me está a mí. A ver, Mire, pai. a ver, mande así para verlos todos. Mire, pai. A ver, Mire, pai. onde está? Aí no móvil, carallo, non nos vi. Mire, pai. Pero está aí en... ¡Uy, la madre! Pero Lisardo, pero Lisardo, pero Lisardo, pero usted está vendo esas fotos. Esta é unha maravilla, Lisardo. Esta é a mellor que lle pudo pasar a usted, home. Pero como que é unha maravilla? Mire, Pero pai. este está tolo para buscarnos a muller e este parecelle maravilloso. Lisardo, para un momento. Mira, vou dicir, non chore, xa verá máis. Mire, vou dicir unha cousa. Estas fotos, Lisardo, estas fotos valen centos de miles de euros, estas fotos. Como? Estas fotos, jubilámonos, Lisardo. Pero usted non se dá conta de que facémonos ricos con estas fotos, caramba. Esas fotos... Que coño? Usted parecelle que con esas fotos podemos ganar cartas. Non damos máis golpe, agua. Veña comigo. Vamos, veña comigo que, mire, conoce un amigo meu que é periodista, un paparazzi distes da... Eu teño un amigo que é papanatas. Oh, carallo, Lisardo. Sí. Isto vendemos esta... Usted sabe o que vale unha foto? Mire, pai, Pero, usted con sabe- ese vello, se quera liarse con Sergio Dalma, carallo, que ainda é guapo, me cago na tipa. Unha foto do emérito liándose con generoso. Que mérito ten liarse con ese, home, saque de aí, home. Segue Que negocio, mérito vai ter. Carlos, home. Vamos. Chamo eu a paparazzi. Mira aí un negocio. Vamos mirar unha cousa. Eso vale millóns, hombre. Pero, Dios mío,